José Luis Torres Colomer e a Asociación de Xubilados de Aguiño e Carreira serán os percebeiros de honra desta festa gastronómica de referencia de Aguiño. O 27 de xullo, último domingo do mes, Aguiño será a capital da gastronomía galega ao contar coa xa súa tradicional festa do percebe. O Rei do Mar prepararase con cariño e gañas na lonxa local para servir ao público que sempre se achega ao porto para desfrutar deste manxar. Rondo a tonelada, damos por aí, unha tonelada 100, e bueno, vamos en principio a ir cos 4 días, porque o 25 de julio é día do apóstolo, entón, claro, temos que facer cos percebes entre luns e o xoves para conseguir esa tonelada, esperando que só pusemos tamén nesta fecha polo tema das mareas, coense mareas boas e intentando non defraudar a ningún comensal que veña a disfrutar da nosa festa do percebe. E nada, é pouco máis que añadir, que esperamos que o percebe sea bo, iso sí que é importante, que o percebe sea bo, e tamén quero recalcar que, bueno, que falou o patrón maior, que xa están os tickets á venta na cofradía en horario de oficina. Para axilizar as ventas e evitar que se formen longas ringleiras e esperas ao propio día. Este ano tamén temos unha novidade, que outros anos o precio de ración era 18 euros, este ano, bueno, vimos obligado a subilo aos 20. A razón é esa, porque, claro, o precio do percebe nesta época colleu moito valor, o percebe está valendo moito, e claro, temos que, bueno, estamos estando o máis posible para perder o menos posible a festa. É verdade que contamos con a súa do Concello, repito, agradecemos, pero, bueno, hai moito, decideu a Comisión do Percebe, máis o Cabildo, decidimos subilo a 20 euros a ración. Unha ración que estará por riba dos 350 gramos de percebe e que contará tamén con pan e cachelos. E, bueno, despois tamén podrán coller tickets de empanada, viño, bueno, e demais o que hai. E tamén o plato tamén se poderán, un plato decorativo moi bo, de barro, un plato que, bueno, que é que queda como recordo, é un recordo bonito, e tamén vai incluído na ración. Os percebeiros agradecen o constante apoio do Concello e da Consellería do Mar para poder contar cunha nova edición desta festa. Este ano, os homenaxeados, os percebeiros de honra, serán... Por maioría, pois decidimos que por unha parte pois sería o exalcalde José Luis Torres Colomer, porque creemos que bueno, ten unha trayectoria non intachable, pero podemos decir que leva moitos anos, estuvo moitos anos aí, estuvo ao noso lado tamén na cofradía, en momentos millores e peores, estuvo aí na festa do percebe cando tuvo os seus inicios, e do outro lado sería a Asociación de Jubilados de Carreira e Aguiño. Nós por ese lado non temos dúda de que non é solamente que estea a favor todo o pueblo, toda a xente que o escoite, sino que tamén é obvio, non? É obvio de que, porque dentro do que é dos xubilados e xubiladas de Carreira e Aguiño, todos teñen relación totalmente con ela, ca cofradía, todos son de aquí de Aguiño e todos teñen colaboración co mar e ca cofradía. Os representantes do goberno ribeirense fixeron fincapé na importancia que ten o percebe para Aguiño e a relevancia da súa festa gastronómica. A festa máis importante de gastronomía que pode ser de todo Galicia. Estamos falando do mellor percebe que pode haber hoxe en día en Galicia. O percebe de Aguiño non hai palabras para dicir cal é. Estamos falando que na zona que vamos a ir, comprendida desde o Falcoeiro hasta Basoñas, só traballamos 6 días. 6 días que está casi sin tocar. Un percebe que se vai a coller, se non me equivoco, están aquí os meus compañeros o patrón maior e o presidente, dunha calidad espectacular. Desde a concejalía que eu presido, faixe un parte económico de 15.000 euros para que se poda comprar ese percebe bo. E aparte deso, estamos falando de que tamén vai haber un DJ, o DJ Galaico. E o concelleiro de festexos, Francisco Suárez Puerta, destacou a implicación dos homenaxeados como percebeiros de honra nesta festa do percebe de Aguiño. Tanto o Clube de Xubilados, que, ainda que sea unha entidade, responde por todo o traballo feito por todos os mariñeiros e todos os veciños de Aguiño e Carreira, que durante todo o tempo, previo incluso á celebración da festa, xa poñían en valor este produto co seu traballo e o seu esforzo, ao que foi o alcalde de Ribeira, que foi un dos pioneiros e iniciadores desta festa, e polo tanto entendemos que son recoñecementos máis que merecidos para os dous. Decir o mismo que están dicindo o resto, que o percebe de Aguiño é un percebe que non ten comparación con ningún outro. A representante do PP ribeirense, Ana Barreiro, destacou todo o labor que fai día a día a Confraría de Pescadores de Aguiño.
non só en todos estes anos que leva potenciando un produto de lujo como é o percebe de Aguiño, poñendo a Aguiño no mapa, sino a través de toda a labor que fixo ao longo deste ano con ese centenario da cofradía, un pobo mariñeiro como somos, un pobo vinculado ao mar, que é esencialmente Aguiño e mar. Bueno, podría decir que Aguiño sabe a mar, pero bueno, eso sería outro lema. Tamén co 80 aniversario do fundimento do Cartagena, e como non, pois tamén o apoio do Concello e poñer en valor un percebe que non quero comparar, que as comparacións son odiosas, pero dende logo que é un produto de máxima calidade. O vindeiro 27 de xullo o percebe será o produto máis solicitado na súa festa que se desenvolverá por 26ª vez en Aguiño.